A falta de relevo xeracional preocupa a pesca. Os profesionais lamentan a situación que está a vivir o sector, o que complica que a xuventude aposte polo mar. Dende hai anos, o futuro da pesca e do marisqueo non se ve moi definido. O sector non está a pasar polo seu mellor momento, polo que a falta de relevo xeracional se acentúa. Cada vez é máis complicado atopar xente moza que se quere dedicar ao mundo do mar. O relevo generacional estamos vendo que o que é na pesca, tuvemos moitos paróns a nivel europeo de cerrar nas zonas de pesca, cuotas casi insignificantes, onde hai moita especie de peixe non se deixen pescar, como no atún, o que é a pesca artesanal, estamos moi abandonados en ese aspecto, o que é o tema do atún. Sabemos que na zona na oitava e na novena xa non o xurel, este ano xa, o ano pasado xa non hubo, este ano hubo moi pouco, na oitava xa non está prohibido pescalo. E tamén puxo o foco na baixa cota que hai en diferentes especies, como é o caso da badeixo para este ano. Según os estudios que fixeron, puxeron 5 kilos por barco, na cuota de raya mosaico xa a temos cerrada, puxeron outra cuota de 5 kilos por embarcación, e iso non dá para nada, non? Sabemos que a sardiña este ano vámoslo pasar mal, porque son 2.000 toneladas menos que nos pertenece a España, entonces, claro, iso influye moitísimo. Se as empresas non é rentable, o relevo generacional, a xente non tira para ir a un sitio onde non se ganan cartos, non? Problemas que apunta impiden que xente nova se anime a traballar no sector. A xente non quer tirar para o mar con toda esta burocracia e todos estes problemas que estamos tendo. Vais a empezar a aplicar o tema do reglamento de control, que estaba aprobado dentro de 3 ou 4 anos, e todo é burocracia, todo é sin termos cuotas para poder pescar, e moito menos. As empresas así non son viables. A haber algunha arte que sí que che sea esta temporada un pouco máis viable, pero a maioría estamos sufrindo as consecuencias dun cambio climático, como é o tema do marisqueo, que morreu case do marisco, bueno, infinidade de cousas, un acúmulo de cousas que a xente non tira para esa cousa, non? Ti non vas a meterte nunha empresa onde non che vai a rendir ou vas a quedar empeñado para poder traballar. Polo que sinala que se buscan alternativas, sobre todo en terra, onde se xa máis rendible ter un negocio ou un salario. Ahora mismo estamos vendo as consecuencias, estamos vendo que pulpo moi pouco, moito gasto, porque hai gastos de carnadas, hai gastos de combustible, o combustible sigue subindo para arriba, bueno, é como iso moitas clases de especies, non? O marisqueo, sabemos as consecuencias que estamos pasando, a cantidad que estamos tendo, o que vai haber, non somos capaces de regenerar outra vez os bancos marisqueros, pero, bueno, o tema da pesca é igual. Non nos deixan pescar xurel, que era unha das bases máis fundamentales, non nos deixan pescar outras especies moi importantes para nós, como era o badeixo. Recordou o dano que está a facer no sector o peche de 87 zonas de augas profundas a nivel europeo para as embarcacións de altura. Que intentaban cerralas para o arrastre, en cambio foi máis perjudicial para o palanque de pincho, non? Unha das pescas máis artesanales que hai. Entón, con estas condicións, o relevo generacional non axuda moito, non?